Moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo ao pleno ordinario do Concello de Fene de 3 de decembro de 2020, pero con 7 puntos na orde do día. Pero antes, tal e como comentou xa a concelleira do ramo, pois pediría un minuto de silencio porque, unha vez máis, temos o asesinato outra vez de outra muller en Galiza, concretamente de Soledad Rei, en Gondomar, e, aínda que o facíamos habitualmente ás 12 do mediodía fora, para intentar evitar concentracións, tamén o facemos ora coincidindo hoxe co día do pleno. Xa o comentou a concelleira, e entón pediríamos que dende agora un minuto de silencio. Xa non se sabe moi ben que decir, sí, pero desde logo como repulsa e como protesta por este tipo de actos, non? Entón, pediríamos un minuto de silencio, se os parece. Moitas gracias a todos e a todas. Damos comenzo, ao pleno. No punto primeiro, aprobación se procede das actas da sesión ordinaria de 5 de 11 de 2020 e da sesión extraordinaria de 24 de 11 de 2020. Non sei se hai algunha intervención, algunha aclaración. Pasamos, entón, ao punto número 2, dación de contas das resolucións da Alcaldía dende a número 1038/2020 a 11.149/2020. Se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 3, dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao terceiro trimestre do exercicio 2020. Doulle a palabra ao concelleiro, se quere facer algunha aclaración. Simplemente decir que xa se deu conta na comisión informativa e traese aquí ao pleno a execución trimestral que tamén que se trasladou ao Ministerio de Facenda e onde se recollen o resumen da execución orzamentaria tanto de gastos como de ingresos deste terceiro trimestre. Non sei se hai algunha intervención. Partido Popular. Non hai nada. Pasamos ao punto número 4, da dación de conta da aprobación do Plan Anual de Control Financiero 2020. Lle dou tamén a palabra ao concelleiro. Este documento, este plan anual, é un documento da intervención municipal que se encarga de elaborar este plan de control financiero e efectos informativos se trae ao pleno para que seña o pleno coñecedor das consideracións da intervención ao respecto das accións a levar a cabo para mellorar os obxectivos que busca no plan a nivel de control e de fiscalización das contas, do plan de control financiero. Alguna intervención? Pasamos ao punto número 5.
Previa ratificación da súa urxencia, a aprobación se procede da moción conxunta sobre o rexeitamento do proceso de recolocacións dos traballadores da Central Térmica das Pontes. Foi unha moción que presentaron despois de estar convocadas xa todas as comisións, que entrou polo rexistro do Concello e, coa máxima urxencia avendada, sobre todo, polo que está facendo en este caso Endesa como empresa coas recolocacións que xa a estas alturas unha parte importante dos traballadores xa teñen incluso asinado os traslados. Entón, nos piden que con máxima urxencia trouxéramos ao pleno esta moción. Non sei se hai alguna intervención pola urxencia para incluir, pola inclusión. Votamos a inclusión, entón, non? Sí, non? Sí, hai que ratificar. Entón, votos a favor desta ratificación. Apróbase por unanimidade. Pois, se vos parece, temos todos os grupos, lóxicamente, a moción. Se vos parece, o alemos enteiro solamente o que pide o propio comité a proposta, non? De rexeitamento, a moción é pola rexeitamento absoluto ao proceso de recolocacións e entón o comité, que é o que nos pide por todo isto, a paralización inmediata do proceso de recolocacións e o bloqueo total a calquera tipo de movimento de persoal ata a execución, tal e como estaba comprometida, de todas as probas e comprobacións dos seus resultados, ou no seu defecto, ata que este aprobado o peche da central. Mentres non se comprobe a viabilidade real ou non da central, todo o persoal da central é necesario para a súa operación. Queremos facer constar que o Porto de Ferrol está na mesma situación porque a súa operativa está directamente relacionada coa operativa da central, polo que pedimos o mesmo para eles. Por todo o anterior, pedimos enérxicamente o apoio da súa administración para que contacte coa empresa e interceda para garantizar este atropelo. Somos coñecedores de que, dende a Xunta de Galicia, existe un grande interese polo desenvolvemento das probas na busca dunha viabilidade para a central. Esta actuación da empresa, se queda impune, vai provocar prácticamente a desaparición dunha comarca, posto que a empresa non ofrece alternativa algunha a corto plazo. Só ofrece un plan eólico que non chegará ata dentro de 4 anos, polo que condena a comarca ao peche e aos seus habitantes á emigración. Este é o que solicitan, de que enviemos esta mesma moción dende o Concello á empresa. E non sei se hai algunha intervención de algún grupo. Non. Entón, procedemos á votación desta moción. Votos a favor da moción do Comité de Empresa de Endesa. Apróbase por unanimidade tamén. Pasamos ao punto número 6, convenio, en este caso, vamos a poñelo tal cual, convenio entre a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, para articular a encomenda de xestión á Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares e de colaboración material na tramitación dos procedementos sancionadores, competencia dos Concellos de Galicia, en relación co incumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra a COVID-19. En este caso, o traemos por urxencia para incluir, porque como veríades na proposta e no convenio en sí, o convenio asinouse o día 27, é dicir, o venres pasado. A Xunta estuvo estes días enviando por correo electrónico o convenio con unha cartiña, e na carta o que nos indicaban era que o prazo para presentar esta adhesión, doulle traslado o convenio de colaboración citado e solicitolle que de estar interesado na súa adhesión remita debidamente asinado antes do 15 de decembro de 2020 o modelo anexo 2, que é o que nos di que o órgano competente, en este caso, que o órgano competente é o pleno, e o teríamos que ter aprobado antes do día 15 de decembro, non? Entón, coincidindo hoxe co pleno, vemos que os plazos son moi xustos, pero, se se aprobou o convenio o luns, non nos quedaba máis, o venres, se notificou o luns e o martes, non nos quedaba moito máis marxe, non? Entón, non sei se hai algunha intervención pola urxencia. Entón, se lles parece, pasamos a votar a urxencia
da inclusión na orde do día do pleno. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Bueno, pois, non sei se o secretario pasou. Básicamente, o convenio é un convenio tipo para todos os concellos, lóxicamente, de Galicia. Non sei se a concelleira de Seguridade quere facer un pequeno resumo. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, nada, pois, visto a cantidade de multas os traballos, os concellos, pois, teñen bastante traballo, pois, bueno, vamos a asinar este convenio que como decía o alcalde, asinaron en Compostela o día 27 e nos chegou todavía o luns. Bueno, basicamente para levar o tema das multas COVID, estará vixente durante o estado de alerta sanitaria, bueno, sin prexuicio de que se poidan en calquer momento, bueno, pues por parte, en este caso do Concello, de rescindilo, non? Si por algúns dos motivos dos que veñen aquí no convenio. De feito, vamos a aprobar, o sea, bueno, traemos para aprobalo, pero bueno, vamos a ver como funciona e en principio é para a xestión de multas. Non sei, algunha intervención? Partido Popular? Mire, dúas preguntas. Se son coñecedores de se existen máis concellos na comarca que se van a adherir a este convenio, tamén cal vai a ser o funcionamento, non? Como vai a ser pois a tramitación, dende que os axentes, entendo, policías locais de Fene denuncian a unha determinada persoa dentro das infraccións que se poden cometer dentro das normas sanitarias, e cal é o seguinte paso? Sí, somos coñecedores de que xa hai algún concello que tamén xa asinou e bueno, ben redactado aquí no convenio. Unha vez que se tramiten as multas, será a Xunta, non sei exactamente onde o pon, pero bueno, instrúen e resolven, son eles os que van a facer ese tipo de tramitación, non? Por así decirlo. Se lles enviarán as multas e eles serán os que tramitan. Sí, despois, claro, unha vez resoltas virán ao Concello que o que finalmente non, alcalde, os mandarás. Vamos a ver. Perdón. Polo que pon o convenio, e me imagino que irán perfeccionando, lóxicamente, porque é unha cousa, como decimos, moi rápida, o que están facendo é que nós metemos a multa, bueno, nós, perdón, Policía ou Garda Civil fai a sanción, automáticamente desde o Concello mandamos para a Xunta tramita todo o expediente e o devolve para aquí solucionado e nós asinamos e despois eles volven a notificar aos, bueno, a xente que sancionen, non? E se encargan do que é a tramitación e o cobro da multa, polo que poñemos aquí. Queda no aire, como poderon ver xa incluso no informe de Secretaría, que aínda non pasaron ni siquiera, por iso digo que é posible que, como é unha cousa moi rápida, teñan algún tipo de modificación do coste que vai a ser. Falan únicamente do coste dos gastos de tramitación, pero non especifican exactamente cal é o gasto de tramitación. Por lo tanto, esperemos que nos próximos días tamén nos aclaren todas esas dúbidas. O que sí que vai haber, como xa decimos, bueno, hai unha unidade tramitadora, en este caso, unha unidade tramitadora base que lle chaman, que é da Xunta de Galicia, que redacta os acordos de incoación, o nomeamento do instructor, que remiten aos concellos para a revisión e a súa asignatura por órgano competente. Pero todo ese traballo o van a facer eles directamente, co cal, bueno, e xa digo, queda pendente, quedamos no aire, o asunto do canto vai ser o coste. Realmente non o din todavía. Unha vez que supoño que estarán pendentes de cantos concellos asinamos, pero, bueno, tampouco temos moito máis. O que sí que é moi difícil, lóxicamente, para o Concello de Fene, sobre todo, isto que quede claro que só é para multas COVID, é dicir, nada máis que para isto. E como ven, a duración é hasta que remate o estado de alerta sanitaria que tamén a propia Xunta. Entón, se isto se remata en 3 meses ou en 6 meses, xa deixamos este convenio, xa queda sin validez.
o Partido Popular vai a votar a favor da suscripción deste convenio, pero sí que nos gustaría facer unha última pregunta, que non sei se non se nos poderá responder agora, que que vai a pasar con todas as denuncias que están feitas a día de hoxe, están pendientes, queremos que están pendientes da súa tramitación, igual non todas, entendemos que dentro da materia sanitaria, e queríamos saber se tamén se van a ser obxecto deste convenio a absorción desas denuncias que están a día de hoxe presentadas, interpostas e que están pendentes de tramitación e de sanción. Creo que xo contesto. O convenio fala de que dende xullo recolle todas as sancións desde xuño deste ano. É dicir, as sancións para atrás tamén as van a tramitar eles. Non sei se quedaría algunha fora dese... Pero, tamén non é a partir de... Se fan cargo das de atrás tamén. Algúnha outra pregunta? Vale. Se parece, o Partido Socialista, algunha intervención? Izquierda Unida? BNG? Nada. Pois, se parece, pasamos á votación. Votos a favor da aprobación do convenio. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 7. Rogos e preguntas. Partido Popular. Sí. A primeira pregunta que traemos facíamos xa en anterior plenos en relación co post do ano 2021 e as obras que se van a incluir ou os proxectos que se van a incluir ou a amortización das facturas ou o pago a proveedores, como se di, e nos lle preguntamos ao Goberno municipal se vai ter en conta a opinión da oposición, en este caso do Partido Popular, para elaborar esa proposta que se traerá ao pleno, que se non estamos moi orreados, pero andará sobre o 20 de decembro ou o 18 por aí, antes de finais de ano, estamos a día 3. Se non é así, pois nos gustaría que nos dixera se nos van a ter en conta, se xa teñen algún proxecto encargado, se o teñen feito, se até teñen algunha proposta que facer e se, como decíamos ao principio, lle comentábamos no anterior pleno, no pleno de novembro, se nos van a ter en conta para algo, non? Queremos preguntar á concelleira de Obras que pensa facer, se ten algún proxecto encargado para o Camiño do Piñeiral en Maniños, porque hai diversos veciños que nos preguntan, porque ao parecer sí que se están a traballar un pouco nunha serie de obras ou algo nesa zona, non? Tamén para a Concelleira de Servicios, preguntábamos na comisión no pleno ordinario de outubro se tiña algún plan para a limpeza das cunetas, nos decía que sí, nos lle advertíamos, lle señalábamos que a época de choivas estaba aí, a época de choivas chegou, queremos saber onde está ese plan, se xa comenzou e por que zonas do noso concello pois empezaron a limpeza desas cunetas. Vemos nas xuntas de goberno, na orden do día, con moita preocupación os asuntos que se elevan, non? Por unha parte nos parece correcto as axudas de emerxencia social, realmente teñen unha premura, foi o Partido Popular as que as elezou no seu época de goberno a súa tramitación, pero que vemos con certa preocupación, con moita preocupación, a falta de asuntos de tramitación de licencias, non? Entón, queríamos preguntarlle ao concelleiro de Urbanismo que ten pensado facer para susanar este problema que ven arrastrando desde principios do seu mandato. Por que está paralizada absolutamente toda a Concellería e que pensa facer ao respecto, non? Preguntábamos polo recheo da parcela rústica do polígono Vilar do Colo, se nos daba traslado desas alegacións presentadas polo promotor, son de principios do mes de novembro, queremos preguntar se se fixo algo máis ao respecto, non?
No mes de agosto tamén lle preguntamos ao Goberno municipal se tiña pensado privatizar o servicio de conserxería da Casa da Cultura, porque tiñamos entendido, pois así se nos transmitiu, que se estaba traballando nunha especie de pliego para licitar ese servicio. Se nos decía por parte do Goberno municipal que non era a súa idea, pero sí que vemos que está privatizado. A día de hoxe queríamos saber en base a que, se existe un contrato menor, etcétera, etcétera. Queríamos preguntar por que estaba este luns, día 30 de novembro, traballando xente na nave de San Marcos, non é un horario laboral, e queríamos saber por que estaban pola tarde traballando ali. Tamén queríamos preguntar, o viernes 13 de novembro deste mes, o camión da basura estaba a facer a recollida do lixo pola parroquia Urbáns. Pola tarde tamén queríamos preguntar por que motivo o camión era, esta solíase facer cando fallaba o camión do lixo e había que pedilo prestado, ou cando había un festivo ou era algo excepcional. Neste caso non é así, non se preveían festivos. O camión que recolle nas parroquias urbás de Perlío e Fene pois é o camión que se acaba de adquirir por parte do Concello. Queremos preguntar se xa dera algunha avería ou por que estaban recollendo aquel día pola tarde, non? Queríamos preguntar por que non se continúa coas labores de desinfección dos espacios comúns, de contenedores, de basura. Vimos que no confinamento, no absoluto confinamento, cando prácticamente non había ninguén pola rúa, salvo os traslados obrigatorios, ben fora os centros de saúde, os puntos de compra de supermercados, laborais pouco a pouco, pero pouco andaba xente, que este goberno se xactaba desa desinfección dos contenedores, dos espacios comúns. Entonces preguntamos por que non se continúa con esa labor e requerimos ao goberno que se continúe con esas labores de desinfección que, sin embargo, se están a facer en outros concellos limítrofes con Oso. Tamén queríamos preguntar e darlle conta, preguntar primeiro se existe algún problema coa empresa de desratización, porque temos moitísimas queixas de distintas parroquias do Concello, pero en concreto pola zona de Fene e de Perlío, polo aumento de ratas e que non se está a producir a desratización a día de hoxe. Queremos preguntar se existe algún problema porque non se está a facer. Queremos preguntar tamén que sucede coa barredora. Tamén queremos preguntar, no pleno anterior, por a limpeza do río Cádavo. Lle preguntábamos á concelleira de Medio Ambiente que tiña pensado facer con esa factura. Ela xa nos contestaba que non tiña autorización cando encargou a limpeza de Augas de Galicia, o cal xa é moi grave. Pero nós lle preguntábamos no pleno de novembro que iba a facer con esa factura, se iba a iniciar un expediente de responsabilidade da empresa. Nos contestaba que nos daría conta na Comisión de Urbanismo. A Comisión de Urbanismo pasou, a Concelleira de Medio Ambiente non nos dixo absolutamente nada. Por iso, neste pleno, requerimos a Concelleira que nos dé unha resposta, se iniciou un expediente de responsabilidade frente a esa empresa que fixo esa limpeza tan salvaxe sin ningún tipo de autorización. Tamén preguntarlle por que se pagou a factura da limpeza que ascendiu a máis de 15.000 euros. No pleno de novembro lle preguntábamos á concelleira, nos decía que nos contestaba na comisión e resulta que a factura xa estaba conformada e pagada. Cando foron coñecedoras por todas as queixas que se presentaron neste Concello e tamén polas redes sociais da limpeza que se fixera das troitas. Xa van varios plenos nos que lle preguntamos por se existía algún plan de seguridade COVID nos centros escolares, non? Se existe algún plan de seguridade por parte do Goberno e que están axudando os distintos centros. Nos o que nos transmiten é que non existe nada dende os equipos directivos e que por parte do Concello que a axuda prácticamente é inexistente en relación co COVID. Tamén queríamos facer constar as queixas de falta de limpeza en diversas zonas do noso Concello. Falta de desbroces, hai máis de 3 meses que non se limpian algunhas. Queríamos preguntar cantas empresas están desbrozando a día de hoxe no noso Concello,
porque a nos que nos consten está Forestal Pazos, SL, Arce e Uso 21. Tamén queríamos preguntar por que a empresa Uso 21, sen ter ningún contrato, preguntábamos na Comisión de Facenda, aparte de todas as facturas, como a limpeza do río, ou distintas obras na Galiña Azul, etcétera, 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 por que pasa todos os meses unha factura dunha cifra redonda por limpieza viaria? Queríamos saber, se non teñen contrato, porque usted nos contestou que non tiña contrato, a que se debe que pasen unha factura por un importe redondo, 14.495. Tamén lle preguntamos á concelleira de personal na comisión que nos dera conta de cantos traballadores estaban ahora mesmo prestando servicio na área de servicios. A comisión foi este luns pasado, se nos dixo que se nos daría conta de cantos traballadores estaban a prestar servicios, non solamente funcionarios, sino tamén en algún plan da Diputación, porque nos chama poderosamente a atención con tantísimo traballador, tantísima empresa privada, sen contrato, que este o Concello como está man a por ombro. O 25 de novembro, lamentablemente un día que temos que recordar ano tras ano, incluso hoxe o comenzo do pleno, por desgracia, producíase un novo asesinato machista, aínda que doa igual en calquer sitio do mundo, máis na nosa comunidade, pero nos lamentamos moito tamén, aínda que entendemos que non é a solución, pero sí que hai que recordar que por parte do Concello, por parte do Goberno, non se fixera ningún acto conmemorativo ese día. E cando decimos isto, o decimos entendendo a situación de alerta sanitaria na que estamos a vivir, pero somos conscientes que fai uns días había unha entrega de premios, somos conscientes en un espacio público, pero si tamén na Casa da Cultura cos premios Curuxa. Entón, lamentamos que non existese ese acto conmemorativo, non? En canto ás actas da Xunta de Goberno, recibíamos a mediados de novembro, sobre o día 12 ou así, todas as actas de goberno desde o mes do xullo. Bueno, de verdad, rogámoslle, por favor, que volvan ás épocas de antes de estar vostedes e que nos remitan ás xuntas de goberno polo menos mensualmente. En canto ás actividades de Nadal, tamén vemos nas resolucións da alcaldía que están ustedes a programar, o cal nos parece moi normal, non? Pero o que queremos preguntarlle é que vai a facer o Goberno con estas épocas, non? Entendemos que o tema da cabalgada de Reis xa queda solucionado polas directrices que hoxe lle escoitamos o ministro de Sanidade, pero sí que é certo que existe unha programación, queremos decir que non poden ser presenciais, non? Según transmitiu o ministro hoxe. Pero sí, queríamos preguntar que vai facer coas actividades culturais, se vai haber esa cabalgada de Rei virtual, etcétera, etcétera. É dicir, se teñen ustedes un plan, xa non solamente unha programación cultural deportiva, senón tamén un plan de seguridade, de policía local, de protección civil, etcétera, etcétera. Ese o teñen, que non lo conten. A Oficina de Turismo. Bueno, clama ao CEO que por primeira vez na historia deste Concello se abra a caseta do turismo no mes de Nadal. E cando decimos que clama ao CEO non é no feito da promoción turística do noso Concello, coa cual estamos totalmente de acordo. Podemos discernir a hora das políticas. O que clama ao CEO é que por primeira vez na historia se abra a caseta de turismo nun mes que desde todas as autoridades políticas que teñen algún tipo de competencia, nos están a advertir que nos quedemos quietiños na casa, que non existan movimentos. E nos abrimos a caseta de turismo para recibir a quen? Porque aparte é que non hai nadie. Non sei se vostedes ven a cantidade de peregrinos que pasan por Fene, que é prácticamente nula a día de hoxe, e non entendemos a quen se lle poido ocurrir brillante idea. E brillante idea yo decimos no sentido que non nos vai valer que sea subvencionado, porque cando se subvenciona se poñen cartos. Eu creo que nos gustaría saber como lle van a explicar aos veciños e as veciñas de Fene que para vir ao Concello, para solicitar un empadronamento, para pedir un papel de rexistro, hai que pedir cita.
pero non xa dan o momento normal, porque está saturado. En cambio, vamos a ter a caseta de turismo aberta ao público. Como lle van a explicar vostedes isto aos veciños e ás veciñas? Porque é de traca, de traca. A non ser que teña unha explicación sobre a previsión que vai a existir en Fene, saltándose a prohibición que están establecidas nas distintas normativas e nos van vir a ver aquí todos no Nadal. Pero, bueno, nos gustaría, de todos xeitos, que nos expliquen esta gran idea iluminada. Tamén lle queremos preguntar ao Goberno se son coñecedores que a Xunta de Galicia estableceu a exención do cano da auga para todos os hosteleiros, non? Queremos preguntar que se desde o Concello están facendo algo para adaptalo, quero dicir, xa sabemos que Viacua, que repercute no recibo da auga, porque non o temos así cedido, pero queremos saber que se está a facer desde o Concello, se lle deron órdenes ou se vai a tramitar algo, non? Estas son as auténticas políticas que axudan os autónomos e os pequenos empresarios, non aos outlets e as páxinas web. Neste sentido, queríamos preguntar ao Goberno como ven vostedes todo isto. Outro día, aquí, pleno tras pleno, o Partido Popular cansouse de pedirlle ao Goberno que, por favor, tramitase algún tipo de axuda económica para os autónomos e pequenos empresarios, obtendo unha resposta negativa por parte do Goberno, incluso dicíndonos no pleno de setembro que non se tramitaban porque realmente todas as subvencións había que declaralas. Home, normal. Tamén as da Diputación, as do PEL, terán que declaralas o ano que ven, non creo que estén exentas. Pero dito isto, viron ustedes como o outlet non o é todo? Viron ustedes como a páxina web non o é todo? Viron ustedes como unha cousa non excluye a outra? Viron ustedes, queremos preguntarlle que teñen pasado facer co colectivo de hosteleiros deste Concello e por índole co resto dos autónomos deste Concello. Van a ter algunha axuda por parte do Ayuntamiento? Queríamos sabelo. Tamén queríamos que se nos dera traslado do convenio dos secretarios do Xulgado de Paz, que chegou aquí como información. Tamén vimos por rexistro da entrada que o Concello de Fene perdía a axuda de contraincendios do ano 2019. Queríamos que nos explicasen se isto é verdade, se é así, e por que foi debido. Vemos que hai un contrato de cesión para realizar un aparcamento en Perlío. Nos gustaría, non vimos nas resolucións da alcaldía, pero que nos gustaría que nos fixeran chegar a copia do poder de representación da persona que suscribe nome do propietario. Houve unha convocatoria do Consorcio de Benestar. Queríamos saber se foi alguén membro do Goberno e que puntos se trataron, se nos poden dar conta aquí. Tamén dar conta da neglixencia que existe por parte da empresa que está a facer a poda das árbores no noso Concello. Hoxe, chovendo como chovía durante todo o día, xa non queremos recordar que venga sendo a tónica habitual da empresa que está a recoller os enseres no noso Concello, que o señor Galego xa lle daba traslado do vídeo para que a Concellera de Servicios e o alcalde o viran, feito que lles dou absolutamente igual porque nada fixeron, pero sí que queremos que quede constancia que exiximos por parte do Goberno municipal, igual que co tema da limpeza do río, que se tomen cartas no asunto. Neste caso tamén que se lle exixe a empresa que está facendo a poda que hoxe estaban os traballadores subidos nas árbores, chovendo, sin ningún tipo de arnés, sin ningún tipo de seguridade, facendo a poda. Eu, que algún membro do Goberno presuma de coñecementos nalgún comité de prevención preocupado e a día de hoxe dentro das súas propias competencias non tome medida coa recollida dos enseres, non tome medida con isto. E que isto é gravísimo, gravísimo. Queremos tamén preguntarlle
Bueno, por unha parte, tamén, isto, darlle as gracias á concelleira de Servicios, aínda que resulte raro, porque vemos que se están a admitir facturas que se van proceder ao pago, facturas desde o mes de xaneiro, febreiro, que se tiñan aí estancadas e con unha X porque non eran do agrado do actual goberno, e agradecemos a postura que tuvo con algún proveedor, como decía outro día a Concelleira de Promoción Económica, os que traballan teñen que cobrarse, nós estamos de acordo con eso, por eso nosotros sempre pelamos para que a xente cobre. Darlle as gracias por admitir que non recebeu, nunca lle puxeron a firma moitas facturas que se estaban a devolver, non? Sabemos que ora está nas súas mans e seguirá para adelante. Dito isto, falando de cartos, queremos preguntar polo orzamento municipal. Cando ten pensado este goberno presentar un orzamento municipal? Mire, ustedes levan de aquí desde o 7 de febreiro, prácticamente un ano. Comerciando Galego, en medio ano, sacou 2 orzamentos. Un en agosto, entrou en abril do ano 19, en agosto 19 tiña un orzamento feito e aprobado. E o 7 de xaneiro do ano 20 tiña un orzamento feito e aprobado. Ustedes son 10 señores e señoras. Por favor, póñanse a traballar. Fa un orzamento, porque hoxe vou a hacer unha pregunta. Orzamento significa e plasma a realidade e a idea que ten un goberno do seu concello. Que pensa, señor Juventino Trigo? Gobernar a base de modificacións de créditos como co orzamento do Partido Popular, como fixo Pedro Sánchez co de Montoro? Pensa vostede facer eso? A nos danos bastante pena. Queremos preguntarlle se están cerrando as reunións coas sociedades e entidades. Ainda recollíamos estes días a nota de prensa nas que decían eso. Como van a facer? Por favor, van a traer ese pleno, estamos a día 3 de decembro, van a traer ese orzamento como un punto extraordinario, unha moción urxente, esta vez. Mire, eu creo que ustedes non teñen proxecto para a FENE. E como non teñen proxecto para a FENE, non o saben plasmar nunhas contas municipais. Porque eu entendo que un primeiro non lle saldría correcto, pero un segundo sí. Pódense reír, poden facer o que queiras, pero o caso é que vostedes non presentaron un proxecto de orzamentos. Vale, entonces queremos saber se xa desbotan a idea de reunirse coas asociacións e entidades, tal como se recolle en Fene Cidadán, as palabras do membro do goberno, e se teñen previsto presentarlas en algún momento. E dito isto, nos gustaría que se nos contestara as preguntas que formulamos no pleno. E se non se nos contesta, que se nos conteste por escrito. Levamos desde o mes de marzo por determinados concelleiros e concelleiras que non se contesta as preguntas, nin aquí nin nas comisións. E queremos que se nos conteste. Somos o control do goberno. Podemos entender que queden algunhas no tinteiro, pero hai determinadas persoas que non contestan absolutamente a nada. E xa non somos o control do goberno. Isto é totalmente legal. Poden pasar vostedes un momento incómodo, un momento comodísimo, ou darlles igual. O que sí, que desde aquí teñen que asumir que non pode ser que pleno tras pleno teñamos a negativa por resposta, pero o caso é que ni siquiera despois, por escrito, se nos contesta. Ustedes escoitan, pasan o momento, parece que están aquí como un mero trámite para chegar a fin de mes e ver o emolumento na súa conta e lles dá absolutamente igual o resto. Non se rían, non protesten, contesten as preguntas. Hai moita xente que quere saber esta resposta, e as queremos agora, e lles pode gustar ou non lle pode gustar, e lles podemos parecer incómodos. De momento estamos aquí 6, igual dentro de no 2023 non estamos ninguno, solamente están ustedes en Amor e Compañía, pero de momento estamos nós. Creo que as preguntas son correctas, creo que as preguntas son respetuosas, se refiren todas e cada unha das nosas preguntas ás súas áreas de xestión, non ás súas vidas personales, de ningún dos 10, sen consideracións. Entonces, desde o mes de febreiro, eu creo que xa está ben. Por favor, contéstenos as preguntas. Vale. Bueno, pois, se lles parece, empezo eu, porque son
creo que para min son directamente catro preguntas, non hai ningún problema en respostar. De todos os xeitos, tamén lle digo, despois que os meus compañeros e compañeras de goberno aclararán, pero penso que poucas preguntas poden quedar sin contestar, ben por escrito, ben en comisión. Eu lle digo que non. En comisión, creo, bueno, despois Pois, aclararán... perdón, alcalde, como Sí. ustedes son mellores que a nós, hoxe conténtenoslas todas aquí, vale? Como xa as contestaron, según di usted. Se dá conta o que acaba de decir, como xa contestamos, efectivamente. Bueno, eu lle Xa vou contestar... lle digo, a peseta para usted, pero ahora que contesten aquí. É que non é o problema ese, o problema é que está por escrito nas comisións as contestacións. Entón, claro, bueno, pois, eu creo que sí, pero bueno, as que queden se lle contestarán, por suposto. Vamos a ver, vamos a empezar a primeira. Obras post-plus 2021. Vamos a ver, si se vai a falar co Partido Popular, coa oposición, lóxicamente, como xa lle dixemos no seu momento. Pero non se preocupen porque non se aprobou o post en setembro, non hai que facelo en decembro, o sea, se aprobou aínda o post 2021 no venres pasado no pleno da Diputación, é dicir, hai 4 días. As bases se publicaron tamén esta semana, polo tanto, hai de prazo hasta o día 5 de febreiro para presentar o post, co cal temos un pouquiño máis de marxen. Ahora que sabemos cales son as cantidades, a que se teñen que adicar, verán vostedes, se non o viron publicado xa, que hai unha parte para que ten que ser un post social, outra parte, bueno, pois unha vez que temos isto na man, nos próximos días, me imagino, nos iremos reunindo coa oposición, neste caso co Partido Popular, para plantexar cales son as obras que queremos ou que pretendemos facer por parte do Goberno e cales son as que plantean vostedes e se caben, lóxicamente, pois dentro do que son tanto presupostos, cartos que hai para facelos, bueno, pois se terán en conta, lóxicamente, non? Eso en primeiro lugar. Me falaban tamén de un traslado dun convenio do Xulgado de Paz ou algo así, que entrou por rexistro, non era para nós, era para Ares, e entrou no rexistro de FENE por erro, parece ser. Tamén comentaban de que perdimos a axuda de contraincendios. Non se perdeu. Renunciamos, o sea, que anulamos o convenio directamente xa fai meses. É dicir, lle podo comentar que se falou en reiteradas ocasións por escrito co responsable, incluso co director xeral de Montes, se falou co responsables da Xunta, se lles pideu, había un problema, como vostedes ben saben, o señor Gumersindo Galego tamén fixo unha reclamación por escrito para que nos enviaran unha motobomba para o Concello. Sabedes que saben que no convenio incluso contratamos un conductor de motobomba. Se falou coa Xunta, se lle reiterou por escrito en varias ocasións, verbalmente, que nos enviaran. Lóxicamente non íbamos a contratar xente sin ter a motobomba. Finalmente, pasado unhos plazos, lles enviamos unha cartiña varios meses despois, dicíndolles que renunciábamos, que este ano renunciábamos ao convenio, e lles podo garantizar que incluso chamaron despois disculpándose por non ter atendido o da motobomba. Esperan que, bueno, nos poidan facilitar unha motobomba nos próximos meses e que para o ano volvamos a estar traballando con ese convenio. Entón, bueno, non é que non la denegaran, sencillamente non a perdimos, renunciamos ao convenio porque non nos facilitaban, lóxicamente, pois, os medios. E, desde logo, o que non vamos a facer desde o Concello é comprar nós unha motobomba e despois tela ao servicio da Xunta. Bueno, saben perfectamente o coste que nos ten para os concellos ese convenio. Entón, bueno, pois, xa lles digo, chamaron despois o director xeral de Montes, Montes, para disculparse por non ter atendido ese... E contando con que a ver se po ano queda solucionado este tema. E tamén me pedían unha copia do convenio do aparcamento de... No, do convenio está nas resolucións da alcaldía o contrato. Claro, Quero, cando un señor ven a firmar aquí, ou unha señora,
en nome dunha empresa, trae un poder para acreditar que pode actuar en nome desa empresa. Queremos ver como esta persona, o sea, a acreditación de que o propietario desa parcela é quen pon aí. Sí. Bueno, pues está o expediente completo, poden pasar a velo en calquer momento. Mire, esa que o din, solamente se basaron na información catastral? No, hai información catastral, hai escrituras de propiedade, hai escrituras de compraventa, hai un expediente moi completo. Non se preocupe. Queremos velo. Pois lle pasaremos. O avisaremos para que pasen a ver todo o expediente. E creo que directamente, nada máis, si queren empezamos por a concelleira de Persoal e Seguridade. Está a dos traballadores, de cantos son? No, e a do servicio de conserxería. Non? Sí, preguntou na comisión, cando os traballadores xa lle dixen que xa lle contestaría. Preguntou a semana pasada. Bueno, non se preocupe que lle contestarei, xa lle dixen que lle daría un listado e todo o que necesite, pero todavía foi a semana pasada. Recorde vostede canto tempo tardaban en contestar as nosas preguntas ou as nosas peticións. Hasta 8 meses estuvemos esperando en ocasións, polo tanto, non se escandalice ahora que en unha semana aínda non se lle contestara. Número de traballadores, non queremos listar. Vale, pois o número de traballadores. Bueno, eu, como teño a pregunta da comisión, pois farei, non sei se é esta ou é a que fixo na comisión, eran máis ou menos parecidas. Pero, bueno, repito que unha semana, fai unha semana. Non se preocupe que se lle contestará, pero un poquito de paciencia. E despois, en canto falaba vostede da privatización de privatizar o servicio de conserxería en base a que sí que é certo que tiñamos un prego de conserxería e limpeza, pero finalmente non houbo orzamento. A sustitución é provisional, ofreceuse a traballadores do Concello se querían facer unha comisión de servicio para cubrir esas plazas, non quixo ninguén, polo tanto, antes de fin de mes contamos con que se aprueben as bases específicas para prover as praza de conserxe, dai sairá unha bolsa, e desa bolsa, entendemos que se van cubrir estas, que están agora de baixa, e outras posibles que se poidan dar, non? Pero fai gracia que vostede fale de privatización cando vostedes, por favor, no Colexio do Ramo, na Casa da Cultura, na propia cultura, en deportes, por favor, quero, o sea, é que... Non coberturas excepcionais. Sí. E vostedes dixeron que non sacara ningún plego de contratación no pleno de agosto. E se, por función de orzamento, se poden facer modificacións. Concelleiro de... Digo, é unha cuestión de orden. As comisións informativas están para facer este tipo de preguntas e non vir ao pleno a repreguntar o preguntado. En todo caso, o que me preguntou a min, licencias, falta de tramitación. Deuse conta na última comisión de 18 comunicacións previas, 2 acometidas de auga, 8 licencias de obra e unha licencia de talas. Non sei se é pouco, moito, xa lle faría estadística. En todo caso, non está parado o urbanismo, se están tramitando cousas, é certo que hai cousas que pode haber incluso de atrás, de outras épocas atrasadas, pero incluso algunhas nos caixós. Pero, en todo caso, o que se pode dar conta é que na última comisión se dieron conta de máis de 20 tantas, casi 30, máis de 30, pois son 9 licencias de obra, 18 comunicacións previas, 2 de auga e saneamento e unha licencia de tabla. Bueno, non sei se é pouco, pero dixo vostede, menteu na pregunta, senón que está na acta. Polígono, a nave de Guerreiros Somozas no polígono se está tramitando, non se vai parar, non vai parar en ningún caixón, xa se verá. Vostedes pediron as alegacións, eu nin as vin, porque é un expediente que ten que ter a súa tramitación administrativa, e cando este rematado terán constancia, incluso pasito a pasito lle los vou pasando, non hai ningún problema. Preguntan se estamos facendo algo coas tasas. Pois sí, os servicios
técnicos de Concello están mirando, pero a lei de bases, a lei de facendas locais e a legislación permite o que permite, e iso saben vostedes perfectamente. O que fixo o presidente da Xunta de Galiza foi un brindis ao sol. O canon da auga son 20 euros ao trimestre, 7 euros un mes. Eso é o que vai salvar a hostelería. Mire, e encima sin a lei que o regule aprobada, que o ten que aprobar despois de xaneiro, cando se reanude as sesións no Parlamento. 7 euros. 7 euros. 7 euros. 7 euros, o repito, 7 euros. E vostedes teñen que saber, FENE, señor Galego, FENE, o Concello, ten a mesma legislación, a mesma que os demais concellos. E o que poderemos facer será unha suspensión de algunha tasa, como se fixo coa das terrazas. Vale. Son vostedes uns auténticos maleducados. E si, home, teño tendencia a non estar interrumpindo permanentemente en corro cando estou falando, cando están falando os demais. Orzamento, vostedes no ano 20 non presentaron ningún orzamento. En febreiro do 20 non tiñan presentado ningún borrador. En febreiro do 20, que estaban gobernando, hasta febreiro do 20 non presentaron nada. Presentaron no 19. No mes de xaneiro do 20, do 18, sí. Ben, do 19, perdón. Sí, correcto. Non rabé por eso. Ao orzamento seu, lle fixemos unha modificación das bases de execución e fixemos moitas modificacións para adaptalo ás necesidades, porque era o camiño máis corto no momento no que estábamos, na situación na que estaba este Concello. E o orzamento, non se preocupe, xa terá coñecemento dele. Sí, Concelleiro de Cultura. Bueno, perdón, creo que hai que contestar algo de emprego. Boa tarde. Me preguntaban por que se estaba traballando na nave de San Marcos o luns 30 de novembro pola tarde. Bueno, pois é que polas tardes se traballa todos os días da nave de San Marcos. Hai persoal da limpeza ata as 6:30 aproximadamente. Pois ao mellor se ten que desplazar, que o limpan bastantes coches, varios traballadores limpan a nave, porque había bastantes coches pola tarde. Se usted non o sabe xa nos contestará, non hai ningún problema, No persoal de limpeza normalmente vai unha persoa soa. Pois había máis, pois por eso lle preguntamos. O personal da limpeza non nos chama a atención que a limpou toda a vida. Unha ou outra. Pois por eso mismo lle digo. Pois había bastantes coches e había varias, entendemos que os coches se corresponderían con persoas dentro. Me informarei e xa lle direi na seguinte comisión. Exactamente. Gracias. Concelleiro de Cultura. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, en canto á programación de Nadal, como dixemos en comisión, estamos cancelando moita da programación que tiñamos presentada, de acordo ás normas que nos vai plantexando a Xunta. Se consideramos que non é oportuno realizala, pois se cancelan, como a deste fin de semana, que xa dixemos en comisión que se cancelaba. En canto á cabalgata, pois estamos pensando, temos varias opcións, entre elas esta cabalgata virtual, pero non nos agrada moito. E estamos plantexando outras opcións, como cabalgata tradicional, evidentemente non se vai realizar. Concelleira de Ensino, non sei se tiña algunha cousa pendente por aí, algunha pregunta. Bueno, no referente aos coles, pois, evidentemente, o protocolo seguirá o que estableceu a Xunta. Por outra parte, o que é o servizo de limpeza ou as medidas que se toman, xa se deu parte dentro do que teño entendido nas comisións. O sea, que non hai nada que non se haya comentado. Concelleira de Servicios Sociais. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, con respecto á convocatoria do consorcio, a miña intención era dar conta na seguinte comisión, porque a asamblea foi o 25 de novembro, un día despois das comisións do Concello. A intención que tiña eu era entregar copia da acta, tan pronto nos envíen dita acta, para que a teñan vostedes tamén. E con respecto ao 25 de novembro, aínda que xa informei na comisión, a intención, o acto que estaba programado era un acto aquí na plaza de Xosé Souto González,
para o propio día 25 ás 7 da tarde, pero que se suspendeu polo motivo do COVID e foi precisamente a Marcha Mundial das Mulleres quen a suspendeu. A min hai unha cousa que me chama a atención, e que é as palabras da voceira do Partido Popular con respecto a outro tema que dixo, que non entende que cando se nos está advertindo por parte das autoridades precisamente polo tema do COVID, e utilizo as súas palabras, se nos está a advertir que nos estemos quietiños na casa, non entendo que para unhas cousas teñamos que escoitar estas advertencias e se nos advirte para unhas cousas, o COVID é o mismo para unhas cousas que para outras. Polo tanto, a intención que había para ese día era ese acto convocado por estas persoas que lles tocaba este ano aquí e, polas circunstancias que foran, decidiron suspendelo. Aínda así, o previsto era a asistencia dunha persoa por grupo, unha persoa por grupo político, un acto ás 7 da tarde, que no último momento consideraron convinte suspendelo, ese foi o motivo, pero que ademais eu expliquei na comisión. Concelleira de Turismo e Promoción Económica. Hola, boas tardes. Cando se fixo a contratación da técnica de turismo, en principio iban a ser por 4 meses. Entendimos que igual era unha boa opción, nunca se fixera, é certo, pero, pensamos que era bon, en lugar de contratar os 4 meses seguidos, deixar un mes a maiores para o Nadal. Entón, pois se fixo en principio unha contratación de 3 meses e despois unha máis a maiores para este mes. Xa sei que non é a mellor época por tema do COVID, pero nadie contaba con isto, pensamos que xa iba a estar a cosa máis normalizada. Si o si tiñamos así xa organizado e programado, así tivo que facerse. Concelleira de Medio Ambiente. Co tema da desratización xa se contratou e van a comezar mañá. Co tema do Río Cádabo é que xa lles contestei, creo que en 2 comisións isto, e non quero volver a entrar neste tema. Mire, eu non estou nesa comisión, pero é que leímos as actas e non están. En a anterior comisión, os 3 compañeiros manteñen que usted, a pregunta do mes de novembro, que foi moi clara, respecto á factura, respecto a iniciar as responsabilidades frente á empresa, queremos que nos conteste, porque a factura resulta que xa estaba pagada antes de novembro. Se vai iniciar usted un expediente de responsabilidade desa empresa, se requeriu. Que xa está, é que non se vai iniciar nada, xa está. Moi bien, sí. Claro. Pois para a Guardia Civil, se o tendrás que llevar. Concelleira de Obras e Servicios. Que parece mal, xa tendrás. Pois novamente repítense un montón de preguntas que se dan traslado todas as comisións. Cada unha das preguntas que están aquí, moitas delas xa se repetiron e xa se contaron, e as que quedan por contestar seguirei o mismo que levo seguindo todo este tempo. Dareillo o que teña que darlle por escrito na comisión e o que teña que contarlle de todos esos datos que vostede me pregunta, lle contestaré aí. Mire, queremos deixar constancia que as preguntas que lle formulamos non están contestadas. Non é cando vostede queira, ten que contestalas por escrito, porque existe un reglamento. Me imagino que mañán ou a semana que ven lle explicará a señora secretaria deste Concello, que é a persona que nos ten que asesorar. Non somos nós, ni son vostedes. Vale? Entonces, lle rogamos que nos conteste por escrito. E, por último, decir que queda pendiente o tema dos autónomos, o tema da hostelería, e que se nos diga se por parte do Concello, ahora sí ou sí, se vai a facer algo. Falaba dos 7 euros da Xunta, que era unha porquería. A Xunta 7 euros, que non é verdad, porque hai máis axudas, o Concello de Fene, 0 euritos. Entonces, queremos desde aquí, xa non instalos, saber se por fin van a facer algún tipo de axuda para os autónomos e para os pequenos e medianos empresarios do noso Concello. Ven señar con axudas, ven señar rebaixando impostos, porque estamos xa casi a finais de ano do 2020. E somos o único Concello da comarca que non as ten. Aí xa lle vou contestar eu, porque non é verdade o que está dicindo. Non é verdade o que está dicindo, e quero que conste así de alto,
non é verdade o que está dicindo. Mire, concellos na provincia da Coruña, na comarca de Ferrol moitos menos, lóxicamente, que fixeran exclusivamente, sin OPEL, axudas, me parece, son, e non me quero equivocar, 21, de 93. Polo tanto, non diga vostede que aquí, 21 de 93. E o Concello de Fene acaba de aportar casi 40.000 euros ao PEL a maiores do que hai. Mire, me está atendendo. Mire, estamos, aquí o que non podemos estar todos os días de queda ben, porque cando protestan vamos con mire, estamos, se me deixa contestar, eu lle deixei incluso facer preguntas 2 veces despois de que acabara o seu turno. Entón, lle pido que me deixe contestar. Mire, se están dando axudas e se acaban de acaban de presentarse agora 168 solicitudes de axudas de todo tipo de, tanto comercio como hostelería. E esas se van a dar, efectivamente. Mire, tal e como se lles dixo, este ano non se cobrou, en este caso a hostelería, as terrazas. Claro, encollemos de ombros, pero mire, lle vou dicir unha cousa, como 7 euros para vostede, 7 euros que dé a Xunta, son moito, 400 ou 500 euros que paga algún bar, algunha cafetería de terraza, se as dá o Concello son poucas. Mire, o Partido Popular ten unha vara de medir moi rara. Lle vou dicir unha cousa, hoxe mesmo, saben que cambiamos de fase, por decir de alguma maneira. O venres pasado, como saben vostedes, no DOGA, saíron as axudas da Xunta que se estaban pedindo desde fai tempo. Claro, non ten sentido que o Concello, incluso antes que as administracións que teñen obrigas de facelo, estén dando axudas. Mire, xa se comentou en algunha ocasión, vamos a ver como evoluciona isto, porque isto vai para moi longo, probablemente. Se é necesario, no ano 2021, volver a facer algún tipo de convocatoria, ou complementar máis que volver a facer, porque xa se fixo, volver a complementar con algunha cantidad, aquí estaremos, pero non en cada momento para unha actividade. Hai que ver e hai que afrontar todas. A ver, mire, é que en este caso estamos falando de todos. Non se pode estar en un caso ou en outro. Hai que axudar a todas as actividades. E lle vou a decir unha cousa que é a maiores, para que moitas veces a xente teña que ter un pouquiño de perspectiva. Moitas veces estamos falando dos autónomos, lóxicamente estamos falando da pequena empresa, da microempresa, pero tamén temos que estar falando de que cada día máis persoas, incluso máis traballadores, que están incluso de alta, e que están cobrando un ERTE e que non chegan a 500 euros ao mes, tamén teñen que vir xa a servicios sociais a pedir axudas. Co cal, efectivamente, pois en eso estamos e en eso vamos a estar, e aquí estuvemos apoiando desde o primer momento todas esas iniciativas. Sabemos as axudas que se están dando e a partir de aí teremos que ir actuando. O que non ten sentido, e por eso de 93 concellos, só 21, que despois tuveron que restar unhas cantidades do PEL, precisamente, saben ustedes no lío que se meteron, os concellos pequenos que fixeron eso, saben perfectamente. Entón, desde o Concello vamos a apoiar todo o tecido, tanto comercial como de hostelería, pequena empresa, pero vamos a facelo con sentido, entende? Non. Vamos a ver, é que podemos facer anuncios, eu podo dicir que podemos facer anuncios, e mañá podemos dicir que tamén baixamos o da auga, pero que lle solucionamos a un hosteleiro, por exemplo, como comentaba eu con eles outro día, que un recibo que cobramos con 6 meses de retraso, o recibo de dentro de 6 meses, lle baixemos unha parte dese recibo de consumo de auga, que lle supón 25 euros. Lle solucionamos algo no mes de abril, maio ou xuño do ano que ven, baixándolle 25 euros. Se dá conta que vostede, que a Xunta está falando deso e está dicindo que prorratea esa taxa. O sea, que o que elimina vai ser prorrateado polos días que teñan os establecementos pechados.
Aquí, ahora, estamos abertos. Mañán estamos abertos. Mire, Se dá conta dos importes. unha pregunta, dos pero importes. ahora, en diversos plenos do mes de xullo, sabe a Conselleira de Promoción Mire. Económica, porque me referín a ela en diversas ocasións, que foi cando dixo tal, fíxenlle preguntas, dixo que non, pero fíxenlle rogos, e isto é un rogo, por favor, póñanse a traballar en axudas para os pequenos e os autónomos. Ben seña coa baixada de impuestos, con tasas, con axudas directas, con algo. As terrazas, moi bien, nós votamos a favor desa modificación. Pero, por favor, tío, baixen o IBI, baixen o imposto de actividades económicas, fagan algo, jova. É que non é subirse o carro, é que levamos desde o mes de xullo pedíndollo, pero eso están as atas. E agora non podemos decir que se equivocaron ao escribir. Un rogo, por favor, fagan algo. É unha chamada de auxilio. Eu penso que isto xa non dá máis de sí, e máis cando a portavoz do Partido Popular acaba de decir aquí un IAE. De verdad que me di o IAE. Sen os impostos, Sí, sí, pero as tasas, incluso os dixo tipos IAE. impositivos. Pero Aquí baixou o seu non o IBI. paga ningún. Aquí se baixou o seu IBI. Bueno, O imposto de bueno. actividades económicas aquí se está liquidando. O imposto de Fagan actividades algo, económicas. Fagan algo, por favor, De para a verdad? xente. Bueno, O vale. IBI, todo, págalle Sí, algo. vale. Bueno, mire. Axudas ao alquiler. Sí. Llevamos a quitar a todos Ustedes o IAE, non se realmente preocupe. non queren axudar os autónomos do Concello, xa o teño máis que demostrado. Bueno, venga, creo que xa está máis que falado. Veña, está máis está máis que falado. Poden sacalo vostedes se queren na prensa, que o PSOE, o PP de Fene quere eliminar o imposto de actividades económicas dos... Non, rebaixar. Pero se dá conta que en Fene imposto de actividades económicas pagan 4, como se suele decir. Pero usted non sabe eso, por Dios. É que, claro, é que fan de verdad, é que hai que baixar ao terreno práctico, por favor. Bueno, nada, creo que, non sei se había algunha outra pregunta. Non hai nada. Bueno, pois entón, damos por rematado o pleno.